Ola, benvidas un día máis á miña canle. En fin, antes de nada gustaríame agradecervos pois o apoio que me dades, cando compartillades, cando comentades, etc. Grazas a vos gañei o premio canle do concurso Youtubeiros, así que, bueno, espero seguir creando contido e, sobre todo, que o desfrutedes. Como dixen o pasado domingo, este mes vou tentar darvos ideas para que regaledes este Nadal. De feito, se non o vistes, deixovos unha tarxeta por arriba e cando acabedes este vídeo, pois, ides velo, que é moi interesante. Hoxe apetecíame facer algo diferente. Así que, pois, pensando e tal, veoseme a cabeza un capítulo dos Simpson, que creo que se chama Homerachi, cando... En fin, compra unha caixa forte anti-incendios e precisamente prende lume dentro da caixa. E a Marge, pois gardara ali o seu álbum de fotos e queimouselle. Entón deciden recrealo. Esta moda tamén xurdiu no TikTok, porque hai casi como un trend no que a familia xuntas, entonces ti vías, eu que sei, a unha nai e a un rapaz, a un home de 30 e pico anos, sentado no seu colo e dices tú, que está pasando aquí? E logo salía a foto de cando era pequeniño, entón pasa de ser raro a ser entrañable. Eu estive refollando nos meus álbums e atopei así algunhas fotos que me fan bastante gracia de cando era unha elementa, ou eso me din. Así que imos con certos puntos que hai que ter en conta para facer esta obra de arte. Vale, o primeiro punto a ter en conta é, pois, o lugar onde se fixo a foto. É dicir, se tedes exactamente a localización, por exemplo, a casa ou na aldea ou así, genial. Pero se non, tentade que se pareza. Vale, o segundo punto a ter en conta é o outfit. É dicir, ahora probablemente se xa son bocoi como a min, entonces non che sirva a roupa que tiñas de pequeno, pero seguramente teñas unha prenda da mesma cor ou polo menos coa mesma forma. Se queres pasar a un punto bastante pro, recoméndoche que teñas en conta a iluminación, xa que antes, coas cámaras analóxicas e tal, e sobre todo coas máis baratas, pois as fotos de interior a maioría eran con flash e dá ese toque así antigo, que queda ben, pero bueno, se non podes facer esas filigranas, pois ca cámara do móvil incluso podes facelo. E por último, é bastante importante, tamén hai que ter en conta o atrezo. Por que? Porque seguramente cando eras un bebé, pois tiñas un xoguete, ou estabas comendo algo, estabas todo enzoufado, ou eu que sei, calquera cousa. Iso é o máis divertido, así que vamos coas ideas. Vale, para recrear a primeira foto necesito algo azul, que xa o teño posto, e logo un peinado específico e unha rebanda de pan, así que deixademe un momento. Xa teño o meu chicho, esconde estas mechas, e vamos recrear a foto. Vale, o seguinte outfit é bastante sinxelo tamén. Precisaría unha batiña branca, que sí que teño, e un vestido lila, que non teño. Pero vou usar unha camiseta de A Contravento e de Prudent Tattoo, que é moi guai, e tamén vos recomendo que agasalledes, porque seguro que a quen lle compredes lle vai gustar. Voume arrepentir disto? Probablemente. Na foto porto un teléfono móvil, de feito o primeiro do meu pai. Ya estará de color violeta, pero sabe Dios onde estará ese móvil. Así que collín esta pataca, pouca broma, que ademais de resistir a todo tipo de explosivos, acórdome que tiña a canción de La Cucaracha. E, non sei se se apreciará, pero ten a carcasa como con purpurina. O sea, é unha fantasía de teléfono en realidade. E nada, dademos momentos. Eu como faría para comer así? Non o entendo. O sea, como me podo enzoufar tanto comendo chocolate? É que... Ai, Deus! É que é surrealista. Hasta no nariz. María, como comías? En fin, alá imos. Bueno, esta teria que comer, non? Que bom. Ben, e as últimas fotos que vou recrear pois son as que me fixeron no estudio cando me bautizaron. En fin, obviamente non teño o disfraz que me puxeron,
pero teño esta blusa así que é branca e, en fin, pode dar o pego porque o meu traxe era blanco. Buah, é que nesas fotos fanme moitísima gracia porque eu ese día debía estar eufórica porque salgo aí a top. Vamos. A primeira... Por cal empezo? E a terceira é a que teño sticker, de verdade. Levo sendo carne de meme dende que nací, non sei como fago. E que podedes facer con estas fotos? Aparte de rirvos de vos mesmas, pois facer como unha especie de collage co antes e o despois, e poder regalarlo a tua familia, a tua nai, ao teu pai, aos avós, a quen queiras, incluso a algún amigo co que teñas unha foto cando erades crianzas. Ben, e hasta aquí a recreación de fotos da nosa infancia. Faríame moita ilusión que vos tamén o fixerades e que me enviarades o resultado pois ás miñas redes sociais que vos deixo por aquí e abaixo a ligazón. Tamén poño unha boliña para que vos suscribades e un vídeo aleatorio. Moitas grazas por verme e abur, ata outra.